Arredor de 800 persoas participaron hoxe no Xantar do Maior do Concello de Boiro, realizado no Polideportivo Municipal de Barraña. A iniciativa promovida polo Concello de Boiro a través da Concellería de Servizos Sociais reúne cada ano preto dun milleiro de persoas no Polideportivo Municipal. Acompañando os maiores do municipio estiveron o alcalde de Boiro, Juan José Dieste, o xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez, entre outras autoridades. O alcalde de Boiro agradeceu a visita do xerente do Consorcio de Igualdade e Benestar e aproveitou para felicitar o día aos maiores que participaron nesta xuntanza. Os maiores de Boiro desfrutaron arreo dun día de xúbilo e diversión cun delicioso xantar.